El era un tío emprendedor, era un tío con agallas e ademais era listo, era inteligente e el, sabedor diso, que esa é a maior das inteligencias, saber cando un é inteligente ou cando é un parvo, pois decidiu marcharse no seu momento, emigrar a Cuba, que era algo que se facía moito daquela. Emigrar a Cuba, saían os barcos de Cuba, de Vigo para Cuba, e alá se foi. Está aquí unha rapaza que un, que? Abuelo, bisabuelo, tatarabuelo? Bisabuelo. O seu bisabuelo traballaba de médico neses barcos que iban a Cuba. E contaba ao seu bisabuelo, contaba que cando chegaban a Vigo, eses barcos tiraban toda a baixela pola borda. Xa poñían unha nova. E entón a xente, sabedora de que tenían, botabanse a bucear e recuperaban. Entón tú chegabas a aquelas casas que eran casas de mariñeiros, casas de familias pobres, e ao mellor estaban comendo un caldo de auga con auga, pero non as baixelas de puta madre. Eu vivo ao lado de Sargadelos, ali as galiñas comen pienso en platos de Sargadelos. Porque a xente que ahora xa non, que ahora chegou o capitalismo a Sargadelos. Pero naquel momento, non, fai 20 anos unha cousa al día, aquelo era... E a xente roubaba baixelas como se non hubiera un mañana. E as galiñas, os cans, comían en platos fondos de Sargadelos. Bueno... Este dato dixeno así, o sea, 5 minutos a tomar por culo. Perdón, Hipólito foise pa Cuba, que era o que importaba, foise pa Cuba.